O Concello de Noia adxudicou mediante sorteo medio cento de prazas en alugueiro no aparcadoiro da Rúa Xuiz Falcone, das que hoxe mesmo xa puideron facer uso os novos adxudicatarios. O resto serán de uso público, con estacionamentos reservados para residentes no casco histórico. Liberalizar, digamos, para o uso público todas as da planta superior que xa estaban tendo ese uso. Aí vaise proceder ao pintado de unha serie de prazas vinculadas á utilización por parte de usuarios do casco histórico, residentes do casco histórico, e na planta inferior vanse a liberar, digamos, unha parte importante das prazas para uso sin pago, sin aluguer, que son as prazas que están na parte exterior do parking, digamos, lindando ca zona do polideportivo e da OGE e demais. O alcalde lembrou que o Concello ten que optar por este modelo para evitar o pago do IBE soportado, que suporía un grave prexuízo para as arcas municipais. Se dependera de nós, pois non teríamos optado pola construción dese parking Xuiz Falcone, hubiéramos feito un investimento de outras características. Cando asumimos a responsabilidade de goberno, esa obra estaba en marcha, había que darlle un uso, había que darlle unha funcionalidade e os veciños de Noia deben entender que non se podería liberalizar na súa totalidade, porque senón o Concello estaría obrigado a devolver o IBE soportado que no seu momento se imputou a esa obra. Eso suporía un quebranto importante para as arcas do Concello e o que fixemos foi actuar con responsabilidade, rematar a obra, pagar a todos esos provedores e irlle dando un uso a esas prazas. Cada vez vaise liberando un maior número delas, pero é preciso que esas 49 ou 50 que quedan en réximen de aluguer se manteñan para que o Concello de Noia non teña que devolver ese IBE soportado. Santiago Freire evitou entrar en polémica ante as acusacións de mala xestión formuladas pola Marea de Noia, explicando que se están a dar os pasos necesarios para mellorar o estacionamento no municipio.